deixes de tomar a pastilla da tensión? Non, xa é un pouco que tomei. Pois eu sinto tocar a difunto, non sei se non morrería a artemia do rápido. Pois mira, para mellor seguridade pos ali a radio, entonces xa nos enteramos. Todos hasta la casa mortuoria en Allariz, acompañando el cadáver hasta la iglesia de Santa María de Requeixo, con paradas donde sea necesario y regreso a la terminación. Por expreso deseo de la familia, se ruega no envíen flores. Servicio realizado por Funeraria. Rogad a Dios en caridad por el alma de la señora doña Artemia Álvarez Vila, viuda de don Gumersindo Souto Corbillón. Echa tal, Gumersindo. Pois escoita a radio para saber onde a ten. El día 4 de octubre de 2009, a los 81 años, confortada con los santos sacramentos y la bendición apostólica de su santidad. Haiche conservan raras, agora nadie quere flores. E onde a tendrán? Pois mire, eu entereime que tiña no tanatorio, pero mellor chama a tua irmá e así entereste mellor. Sabes que non nombraron a Nora de Bande? Mira, desas cousas eche mellor non falar, que che pasa en moitas familias. Bos días, Lucita. E logo que morreu? Bos días, Carme. Artemia, a de Valverde, a do Sindo. Artemia? Que Artemia? A irmá de don Valerio, que está de cura en Verín. A mesma, a da finca do Rexo. Ai, esa finca da que fala todo o mundo. Que sabes, porque está en boca de todos. Estes días, entres donde entres, todo o mundo fala da dichosa finca. Eu non che sei ben. Irán obrar nela. Era unha boa muller. Si, é verdad que era boa muller, era boa clienta miña, bueno, xa me quedan poucas, vai por ver. Era por cierto. Coitada. Viola tiña onde descanse. Para as toras, e eu que enche a estar dando choutos de alegría. Non, creo que ben, porque aí hai moito capital. Seguro, E non se dicen que non se manden flores tamén, outra. Porque ahora está de moda. Ai, mira, comprase ouro, bueno, pois te echou un montón dos nenos. Echo de leva, bueno, muller. Hai que mirar onde é eso. Home, hai que mirar, a ver, mira aí. A ver, deixa de tiñar as gafas. As noches regadas din moito dunha persoa, pero quen é a guapa que mantén isto? Para unha boda, un bautizo, unha comunión ou un funeral. Mira como aparecen nas revistas. Elas sí que saben. Elas sí que poden, o diñeiro que manexa, un retoquiño por aquí, outro por alá. Pero tamén hai que nacer. Ela fixose mil cousas, xa quixera eu. Algúnas operanse, jaja, anda que non se nota. Pero ela mira, perfecta, hai que nacer. Hola, nena, di. De parte do meu avó que morreu, a que hora é? E logo ti de quen ves sendo? Do Manolo, da Marisa. Entonces, o teu avó... Está quieta. Ai, deles.
que te mandou. Voume sendo papá da miña nai. Estou unha chicharrando. Ou me baixas isto, ou me marcho. Xa sei que calores ten esta. Sabedes que vai empezar a nova temporada de House? Eu non a perdo nin por nada, pareceme tan sexy. Pois, e me parece unha parvada. Abúrreme. Dille que morreu a Artemia, a do Rápido de Valverde. E saúda a tua nai, que fai moito tempo que non a vexo, por aquí. Nena, mira, mira a esquela que está na árbore, que seguro que pon aí cando é a hora do enterro, vale? Vale. Quen dis que morreu? A Artemia, a do Rápido de Valverde. A Artemia da finca que todo o mundo fala. E fixastes vos e logo como non poñerían a Nora de Bande? E como é que se chama o Rosario? Non, chamabanlle Raquel. Deu para me vendela que era unha rapaza ben guapa. Xa o pai era postinero. Estuvo che de Guardia Civil. Sí, estuvo aquí de Guardia Civil en Allariz. Chamabanlle Baldomero, que les eran da zona de Bande. Sí, pero foi unha cousa rara, porque eles casaron, non sei que pasaría en ese matrimonio. Casaron, marcharon para Francia, e logo, cando tal, se veu ela sola pa aquí, ca meniña, pa casa dos pais, non sei que pasaría.